Realizada, que é unha loucura que se pide en todos os lados que hai que facer algo o día do eclipse. Entón, o 12 de agosto, pois, si vamos facer aquí unha actividade no castelo. Por tema de espacio, pois será unha actividade limitada a 30 personas máximo, porque farase desde a terraza da torre arriba, entón máis non colleríamos ben. Entón, pois a actividade consistiría en que previamente se dará un curso de fotografía, polo tanto a xente xa que se vai apuntando xa saberá todo o que ten que traer ese día, e darase e Rosa Veiga será a encargada de dar o curso de fotografía previo ao eclipse, e despois pois tamén o precio da actividade será de 15 euros, e con iso pois cobriremos o que é a entrada e tamén se darán unhas gafas a xente que participe nesta actividade. Ademais de que tamén lle vamos dar gafas por aí a máis xente os nenos, temos un campo de voluntariado tamén que empezou o día 6, repartiremos, en total compramos unhas 100 gafas que irán repartidas entre a propia actividade máis a xente do Concello. En principio, pois, ademais do que é o curso de fotografía, pois tamén está a nosa técnico de turismo, está recabando toda a información que existe histórica de como se veía na Idade Media o isto dos eclipses. Por lo tanto, tamén se dará unha explicación de que na Idade Media que era o que se pensaba naquel momento, cando vían que o sol se pechaba e quedaba todo en penumbra. Bueno, pois isto é un pouco o programa que temos para o día do eclipse.